Na 11ª edición do Culturgal poderase ver o editado durante o ano pasado, pero tamén o que está por vir. Cada vez máis a feira está conformada primeiro para facer un repaso de todo o editado no 2018, pero tamén unha xanela aberta ao 2019. Entón os expositores presentan as novidades do ano que ven e tamén aproveitan que estamos en datas de Nadal pois para que o público poda presentear e poda ofrecer estes regalos culturais. O público xeral poderá desfrutar dunha ampla oferta relacionada co sector cultural galego. Durante todos os días da feira temos 5 escenarios funcionando á vez e hai certo de 140 actividades establecidas en 3 espazos. Temos un espazo libro, o espazo infantil con programación únicamente infantil, o espazo foro con novas tecnoloxías, temas transversais que tocan cultura, espacio arte contemporáneo e temos un espacio carpa dedicado exclusivamente a propostas musicais, tanto infantiles como para adultos. Hoxe a xornada estivo máis orientada ao ámbito profesional. Hoxe, como se dixéramos unha xornada de portas abertas, recibimos primeiro moitos centros escolares estudos relacionados especificamente con produción cultural, produción audiovisual e tamén o público profesional. Non hai unhas xornadas organizadas pola Asociación Escena Galega de Teatro, hai a reunión dos xestores culturais, hai unha asamblea xeral da Asociación Galega de Produtoras Independentes, é dicir, todo o mundo profesional que traballa e que está na cultura galega está hoxe o venres en Culturgal. Durante a fin de semana haberá 4 grandes espectáculos. Pois temos os espectáculos centrais, temos un grupo de teatro que se chama Inversa Teatro cunha prestea da obra Sofía e as Posocráticas, temos Carlos Núñez como espectáculo central o sábado pola tarde e o domingo temos 2 espectáculos infantís, un en horario matinal e outro en horario de tarde tamén, pero despois tamén no espazo libro pois pasan todos os actores, todos os escritores e escritoras relacionados co libro galego, todos os éxitos editoriais desta temporada. Para que ninguén se perda a cita, a organización ofrece autobuses dende outras cidades galegas. E tamén como novidade este ano quixemos achegar a todo o público de calidade de Galicia que entende o Culturgal como feito referencial na cultura galega e puxemos autobuses, un bono de autobús con entrada desde Lugo, Coruña, Ferrol e Santiago para poder asistir á feira. Lembren, Culturgal estará aberto ata o domingo no Pazo da Cultura de Pontevedra.